A Casa da Cultura da Pobra xa acolle a exposición Castelao na vida da area, unha relectura contemporánea da figura de Castelao da man do artista Chetembra e poderá visitarse ata finais de febreiro. A Casa da Cultura Raquel Fernández Soler, na Pobra do Caramiñal, acolle desde esta semana a exposición Castelao na Vila da Area, do artista Chetembra. A inauguración contou cun amplo respaldo institucional e cultural, cun acto multitudinario no que a sala quedou pequena ante a gran afluencia de público. Hoxe abrimos unha mostra que fala de ferro, sí, pero sobre todo fala de persoas, de memoria, de compromiso e de país, porque Chetembra ten esa capacidade tan pouco común de coller un material duro, frío, aparentemente inerte e convertelo en mensaxe, en emoción e en pensamento crítico. Che non crea dende a comunidade, dende a comodidade, crea dende a conciencia. Cada peza que vedes aquí nace dun proceso de transformación que vai moito máis alá do artístico. É unha maneira de decirnos que nada está perdido, que mesmo aquelo que foi descartado pode ter unha segunda vida chea de sentido. A mostra reúne alrededor de 30 pezas nas que Chetembra ofrece unha relectura contemporánea da figura e do legado de Castelao. Faino a través de cadros e caricaturas escultóricas elaboradas en ferro, aceiro e madeira autóctona, así como con materiais recuperados e transformados no seu taller de Taragoña, en Rianxo. Eu puxen esta exposición aquí basándome nunha cousa para a Puebla do Caramiñal que quedou moi marcada cando foi da Guerra Civil, e por iso trouxen que non nos veña outra vez, que sabedes o que fai o Trampas ese, e por iso trouxen para que lle vai dicindo na casa aos rapaces como era, que eu non sei se é culpa dos mestres, nós tamén na casa, de non dicir como foi a Guerra Civil, que agora métense-nos en cada atrapallada, sabedes como vai, xa non vou falar moito deso, e trouxen de caricatura, trouxen pouco do que lle facíamos na casa, trouxen esta exposición para aquí, para que dicirlle aos mestres, tan siquiera se poden traer algún rapaz das aulas a veren e explicarlle isto, e así van sabendo o que pasa. O acto inaugural contou tamén coa actuación musical do Grupo Baraúnda, que puxo a nota sonora a unha xornada marcada pola participación e o interese cultural. A exposición poderá visitarse na Casa da Cultura da Pobra durante os meses de xaneiro e febreiro, ofrecendo ao público unha nova ollada artística sobre unha das figuras máis destacadas da cultura galega.